Ola, que tal, señoras e señores? Moi boa noite, feliz noite máxica do San Xoán. De seguro que moitos de vostedes xa están a prepararse para chegarse ata Canle Cuarta e disfrutar das actividades que dende as 7 da tarde se están desenvolvendo neste emprazamento gracias ao Departamento de Cultura. Iso sí, por diante teñen unha longa noite onde non van faltar a música, as interpretacións, neste caso tamén de distintas obras de teatro e dramatizacións, por suposto, a diversión, a boa comida. E, aínda que as previsións non apuntan, pode ser que neste caso non se encenda a luminaria, xa que, como saben, dende a Xunta de Galicia emitiuse un comunicado para prohibir nesta noite por altas temperaturas a posibilidade de poñer en marcha as fogueiras. Iso sí, todo dependerá do que aconteza dende agora ata medianoite. O lume, a maxia e a tradición xa iluminan a noite galega e que a agardada festa do San Xoán está oficialmente en marcha co arranque da 8ª edición da Noite Meiga do Concello das Pontes. De feito, xa son moitos os veciños e veciñas que están a desfrutar non só das actividades deseñadas dende a Concellería de Cultura, senón tamén dunha saborosa sardiñada popular que aínda estamos a tempo de degustar con tan só pasarnos pola Canle Cuarta. Asemade, de seguro que moitos van ser os que se sumen ás diferentes actividades que integran o programa desta máxica noite e onde non van faltar a música, os rituais ou a fogueira que se vai prender coa chegada da medianoite. Para os que nos estén vendo neste momento, saiban que ata as 12 menos cuarto ainda poderán desfrutar das distintas actividades de animación, dos xogos participativos e da música de la banda de ayer, que arrincará o seu primeiro pase musical, neste caso ás 10 cuarto, e cun repertorio con temas dos 80, dos 90 e dos anos 2000 que farán bailar aos presentes. Xa ás 12 menos cuarto teremos un espectáculo de percusión e unha dramatización sobre o San Xoán e á medianoite prenderás a luminaria. Posteriormente regresará a banda de ayer cun segundo pase ata as 2 menos cuarto e dende as 2 e ata as 4 da madrugada será o DJ local Alex Romero o que se suba ao escenario para seguir poñendo banda sonora á noite máis máxica do ano. Cambiamos de asunto porque o xoves teremos nova proba de seguridade das sereas do Encoro da Ribeira, será ás 11 da mañá e seguirá as liñas de, neste caso, simulacros anteriores. A Xunta de Galicia vai realizar pasado mañá unha nova proba das sereas de aviso á poboación nas 41 presas galegas con plan de emerxencia. Un procedimento que conta cun dobre obxectivo. Por unha parte, que a poboación das zonas afectadas e os medios e recursos adscritos ao plan Inuncal se familiaricen co son destes dispositivos e, por outra banda, comprobar o correcto funcionamento dos sistemas de activación. Durante a proba sonora activaránse máis dun cento de sereas ubicadas por todo o territorio, coa colabora das empresas titulares destas infraestructuras como son a Lumina, Ecmalsa, Endesa, Iberdrola, PHG, Naturgy, Xeal, Adelanta e Augas de Galicia. De feito, unha das presas que van ser obxecto deste simulacro vai ser a da Ribeira, na nosa vila, e que o xoves ás 11 activará os sinais acústicos ubicados a carón da propia presa, no poboado do Muiño e tamén na rúa Alcalde José Vilaboi Pajón. Neste simulacro está prevista a participación de persoal dependente da Consellería de Medio Ambiente e Cambio Climático, así como membros de Protección Civil. Falamos xa de actividades para os máis pequenos da casa, porque iso si, ven de rematar a escola, os nenos e nenas veñen de recibir as súas notas, pero xa están en marcha novas actividades que nos propoñen dende o Concello, precisamente para que os pequenos desfruten dun entretido verán. Os campamentos urbanos son bo exemplo deste tipo de actividades, xa arrencaba a quenda de xuño e, como sempre, con éxito absoluto de participación. Unha trintena de nenos e nenas de entre 4 e 12 anos de idade inauguraron onte unha nova edición do programa Campamentos Urbanos impulsado pola Concellería de Benestar Social. A iniciativa volvía a ser todo un éxito de participación, xa que non quedaron prazas vacantes en ningunha das 4 quendas que se van desenvolver ata setembro. De feito, onte mesmo, o Colexio Magdalena volvía a abrir as súas portas a esta necesaria iniciativa que vai no camiño das 2 décadas de vida e que é un imprescindible para botar unha man ás familias que nestes meses estivais teñen que conciliar vida laboral co cuidado das súas crianzas. O igual que nas anteriores, a programación vai incluir obradoiros de manualidades, deportes, xogos tradicionais e de cooperación, e tamén algunha que outra saída pola contorna, coa fin de fomentar valores entre os máis novos como a cooperación, o respeto ou o traballo en equipo. Ímonos agora a falar da Asociación de Estudos Históricos UME porque sempre por estas datas nos presentan un novo número da súa revista. Esa presentación vai ter lugar o 3 de xullo, pero iso sí, a pasada semana desenvolvían unha interesante actividade. O obxectivo presentar un documental elaborado por Marisol Souto e coa central térmica e todo o traballo que se realizaba nas súas entrañas como eixo central.
A imaxe da central térmica da nosa vila, coa súa gran cheminea e as 4 torres de refrigeración, sempre foi parte da paisaxe local, da economía pontesa e da entidade da comarca durante estas décadas de actividade. Hoxe, cos grupos e a cheminea apagados e as labores de desmantelamento desta central en proceso de retirada, o documental Central Térmica de Endesa, Memorias dende as súas entrañas, e non son un exercicio de nostalgia, e tamén un paseo por como era un día de traballo nestas instalacións para abastecer de electricidade a todo un país. Un documento audiovisual imprescindible, obra de Marisol Souto, da Asociación de Estudos Históricos UME, e que coa súa cámara foi quen de captar os distintos procesos polos que pasaba o carbón dende a súa chegada ás Pontes ata a súa conversión en enerxía eléctrica. Unha obra que permitirá blindar contra o esquecemento o legado da planta térmica máis grande do país, en a que non só se explica dun xeito moi detallado o proceso técnico da produción enerxética, senón tamén o importante papel humano en cada fase. Como moitas das persoas que estades nesta sala, traballei na mina e vivín de preto o que significou a mina e a central térmica para as Pontes. Este documental naceu dunha sensación moi concreta. Nos últimos días de funcionamento da central, tiven a impresión de que estábamos a pechar unha etapa moi importante da nosa historia e tamén a certeza de que, se non se gravaba nese momento, moitas cousas ian desaparecer para sempre. Non só as instalacións, senón tamén os coñecementos, as explicacións e as vivencias das persoas que dedicaron toda a súa vida a aquel lugar. Por iso, collín unha cámara e empecé a gravar. Como todos sabedes, non son documentalista nin profesional do audiovisual. É un traballo feito por unha aficionada con máis ilusión que a medios, pero coa convicción de que había que facelo. Había espazos da central que estaban vivindo os seus últimos días e que probablemente nunca foran gravados antes con tanto detalle. O que ides ver aquí é unha pequena parte moi pequena de todo o material registrado, pero quedará para a nosa historia. A proxección que tivo a Casa do Peso como escenario pasado venres tamén incluiu un faladoiro, en o que tomaron parte algúns dos traballadores e traballadoras da propia central, como Belén Souto, Chucho Bellas ou Luis Miguel Sanjurjo, e que compartiron cos presentes a súa experiencia dentro de Endesa e incluso tamén o que está a ser a día de hoxe o seu proceso de desmantelamento. Precisamente este asunto foi un dos grandes protagonistas do coloquio da xornada e demandouse por parte dos presentes unha protección a este patrimonio industrial que aínda queda en pena nosa vila e que a xuízo dos participantes é preciso preservar como parte da memoria das Pontes. Visitamos agora o Instituto Castro Daouz porque 3 das súas estudantes lograban ser 3 das mellores estudantes de Galicia nas probas de acceso á universidade. Neste caso, recibirán a matrícula universitaria gratuita e a pasada semana tomaban parte nun acto homenaxe que tivo lugar en Santiago de Compostela. 3 estudantes das Pontes veñen de facer historia nas probas de acceso á universidade este ano. Rita García, Lucía Cebreiro e Paula Rodríguez, alumnas da promoción 2020-2024 do Instituto Castro Daouz, foron distinguidas oficialmente entre os mellores expedentes das probas de acceso á universidade, as PAU de 2026 en Galicia, tras alcanzar notas excelentes e que de seguro lles van permitir acceder á carreira universitaria que desexen. Rita, Lucía e Paula recibiron cada seu recoñecemento pasado venres nun acto que tivo lugar en Compostela e que estivo presidido polo Conselleiro de Educación Román Rodríguez. 1.120 estudantes procedentes de 225 centros educativos de toda Galicia tomaron parte neste evento, en o que ademais de recibir un diploma acreditativo se van beneficiar da matrícula universitaria gratuita. Seguimos a falar de educación, pero neste caso deixamos o Castro Daouz para irnos ata o Colexio da Magdalena, que conta co servicio de comedor. De feito, en da Asociación Seitura 22 queren que tamén o comedor pontés se integre no seu programa Comedores Saudables, unha iniciativa coa que se busca precisamente apostar polos produtos de proximidade e tamén polos produtos ecolóxicos á hora de elaborar os menús dos pequenos e pequenas. A Asociación Seitura 22 vai seguir o curso que ven impulsando o seu programa Comedores Escolares Sustentables, unha rede de centros educativos comprometidos cunha alimentación escolar máis saudable e sostible, en a que busca sumar novos centros. De feito, o Colexio da Magdalena é un dos colexios convidados a sumarse ao curso que ven a este proxecto e que se vai presentar este mesmo xoves ás 10:30 da mañá nun encontro informativo que vai ter o Colexio Eladia Mariño de Cabanas como escenario. Durante a reunión daránse a coñecer dende os obxectivos, as actividades e ferramentas do programa, que busca ir incorporando progresivamente produtos locais e de tempada e sempre que sexa posible, produtos ecolóxicos nos menús escolares.
Para facilitar o proceso, o proxecto porá a disposición dos centros un equipo de nutricionistas que vai avaliar os menús actuais e que vai propoñer distintas melloras adaptadas a cada caso, apostando por menos proteína animal e máis verduras e hortalizas e tamén por produtores da zona. Asemade, poránse en marcha talleres teórico-prácticos de cociña para ofrecer ferramentas que permitan aplicar os novos criterios nutricionais e de sostenibilidade. Ademais da Madalena, a sesión tamén está dirixida a outros colexios da comarca con servizo propio de cociña en municipios como Ares, Cabanas, A Capela, Cerdido, Cedeira, Mañón, Moeche, Monfero, Ortigueira, Pontedeume, San Saturniño, As Somozas e Valdoviño. Unha das citas estrela do mes de xuño é, como sempre, ese festival de fin de curso das escolas de baile moderno e danza clásica. Este venres teremos os 2 primeiros pases, cos máis pequenos e pequenas da escola como protagonistas, e xa o sábado chegarán os alumnos e alumnas dos cursos de adultos e xuvenil. O escenario do Auditorio Municipal Alobi vaise converter o venres e o sábado no epicentro da imaxinación e do talento local, damando unha nova edición do agardado baile de fin de curso das escolas municipais de danza clásica e moderna. Baixo o título Soños e co xerente fío conductor do mundo onírico, dúcias de alumnos e alumnas de todas as idades plasmarán meses de esforzo e dedicación nunha serie de coreografías que prometen fusionar a elegancia da técnica clásica coa enerxía do baile urbano e contemporáneo. A cita, unha xa das máis agardadas do calendario cultural municipal, contará con 4 pases, como sempre o venres, cos bailaríns e bailarinas máis pequenos, ás 6 e ás 7:30 da tarde, e o sábado cunha dobre sesión protagonizada polos grupos de adultos e xuvenil, ás 6 e ás 8:30. Con respecto ás entradas, serán gratuitas e poderán recollerse na billeteira da lobby. Iso sí, tan só haberá butacas libres para as funcións do sábado de adultos e que poderán recollerse o mesmo día da función en horario de 11:30 a 1 da tarde na billeteira do Auditorio Municipal a lobby cun máximo de 2 invitacións por persoa. Deixamos ao lado o mundo do baile, pero seguimos a falar das artes, neste caso da música, porque aínda é posible anotar os usos pequenos e pequenas menores de 7 anos no Peque Conservatorio, co obxectivo de que participen dende o vindeiro mes de setembro nas clases que vai impartir a mestra Elena Tenreiro. O Conservatorio de Música das Pontes manterá aberto até este xoves o prazo para poder matricularse nunha nova edición do Peque Conservatorio. Estas actividades, dirixidas a nenos e nenas de ata 7 anos, serán gratuitas e contarán cunha clase a semana de 45 minutos e onde os máis pequeniños terán que ir acompañados dos seus pais e nais e xa os que teñan de 5 anos en diante asistirán sós. A mestra de violín e especialista en música temperá, Elena Tenreiro Arcos, vai ser a encargada de dirixir un ano máis esta sección do Conservatorio de Música e co que se pretende chegar esta disciplina e todo o que aporta aos meniños e meniñas que aínda non teñen idade para acceder ás clases regradas do centro, pero que teñen interese por iniciarse no mundo da música. As prazas son limitadas e, como é habitual, vaise dar prioridade aos nenos e nenas que xa asistiron o pasado ano a estas actividades. En canto á inscripción, pódese tramitar ata o xoves ao mediodía no Rexistro Municipal do Concello ou ben na sede electrónica sede.aspontes.org. E falamos agora de festa, porque nos quedaba un acontecemento estrela por repasar estes días. Estivemos cos veciños e veciñas da Cuiña e dos Chaos na terceira edición das súas festas. Música, baile, un xantar do máis apetecible e bo ambiente marcaron o éxito das festas desta fin de semana na Cuiña. O campo da festa do barrio converteuse no epicentro da diversión, grazas a unha oferta musical de auténtico luxo que arrincaba na noite do venres, da man das actuacións de Tania Beiras e unha formación que xa está moi acostumada a actuar ante o público pontés, como é o Grupo Origen. Unha primeira noite con gran afluencia de público e a que o sábado seguiu o prato forte, cunha sesión bermudo máis concorrida e a noite coa música das formacións Panamá e Cinema, e onde as dúas orquestras fixeron bailar a todo o público que aproveitou esta fantástica noite de verán para sair a desfrutar da algarabía. Gran ambiente para esta xa terceira edición duns festexos que remataban o domingo cunha sesión vermú, un xantar popular e un tardeo amenizado por Eventec e que consolidaron estes festexos como unha das citas imprescindibles do verán pontés. Este sábado as Pontes volverá a ser paraíso para as motocicletas. Dende a nosa vila vai partir unha nova edición da Roita Mototurística do Eume.
A Federación Galega de Motociclismo volve confiar nas Pontes como punto de partida dunha nova edición, a cuarta xa, da ruta mototurística do EUME, puntuable para o Campeonato Galego desta disciplina. Así as cousas, este sábado, dende os Xardíns Municipais e ás 10 da mañá, dará comezo unha nova edición desta cita, na que a organización vai ser cousa do motoclube Martín Vázquez Racing, co respaldo do Concello das Pontes. Polo momento as inscripcións van pola DCA, pero durante estes días previos confíase en incrementar a cifra de participantes, non só das 4 provincias galegas, senón tamén de outros puntos do norte da península. En canto ao percorrido, serán 320 km por algúns dos espazos naturais e paisaxísticos máis espectaculares da provincia da Coruña, con tramos por estradas de costa, fragas pequenas aldeas do interior e impresionantes miradoiros naturais que permitirán aos participantes desfrutar da contorna e coñecer recunchos singulares de Galicia dende unha perspectiva diferente. Ademais, a edición deste ano incorporará diversos elementos destinados a incrementar a emoción da xornada. Entre eles, a navegación mediante libro de ruta, a localización dun punto fantasma distribuído ao longo do percorrido, un tramo de regularidade nos primeiros kilómetros da proba e varias paradas estratéxicas en enclaves de especial interese paisaxístico e patrimonial. Con respecto á organización da xornada, ás 8 abrirase o parque de estacionamento dos participantes, diante da Casa do Concello, de 8 a 9:30 poderánse realizar os trámites administrativos e tamén o briefing, e para as 10 menos 10 está previsto que se tome unha foto de grupo. A saída darás ás 10 da mañá e a meta será tamén diante do Concello. De feito, ás 7 abrirase o parque pechado e arrincará a recepción de participantes e a entrega de trofeos está marcada para as 9 da noite. Pois nos despedímonos. Iso si, mañá non vai haber servizos informativos porque é festivo autonómico, pero volveremos na xornada dos xoves. Como sempre, desexamos que desfruten da noite do San Xoán, que salten moitas fogueiras, se é posible, e que os seus desexos se cumpran de cara ao ano que ven. Teñan moi bo descanso e vémonos os xoves.